O Campus Terra da USC, a través do seu servizo de deportes, quere promocionar a actividade deportiva entre a cidadanía, así como o propio Campus de Lugo, promovendo a segunda carreira popular Campus Terra Leima. A intención desta carreira é, sobre todo, dar a coñecer e implicar a cidadanía de Lugo co Campus de Lugo, o Campus Terra da USC. Os obxectivos que ten tamén a universidade pois están o de inculcar hábitos saudables, o de fomentar o deporte. A carreira celebrarase o vindeiro 2 de decembro e o período de inscrición permanecerá aberto ata o vindeiro mércores día 28 de novembro. Esta carreira é ao mesmo tempo tamén un espazo de encontro entre as 6 universidades do noroeste da Península Ibérica, xa que participan membros da comunidade universitaria das 3 universidades galegas, da Coruña, Vigo e Santiago de Compostela, e das 3 universidades do norte de Portugal. A segunda carreira popular Campus Terra Leima alberga un carácter solidario, ao corresponderse coa quinta carreira universitaria contra a droga, xa que €1 de cada un dos participantes na proba de adultos irá destinado á Fundación Galega contra o Narcotráfico.